Hola, moi boas, son Juanma e atopámonos en Lares, na nova oficina na Rúa do Sol 19. Vamos a coñecer a seguinte propiedade: un chalé de obra nova, totalmente terminado, unha vivenda moi completa que se atopa pretiño das playas de Limens e de Santa Marta. Unha vivenda asollada todo o día. Vamos a coñecela. Que tal? Que vos pareceu? Unha pasada. Finca totalmente terminada, con zona de xardín, piscina de 23 metros cuadrados. Ademais, importante, ten un comedor anexo á cociña, coa súa zona de asador no exterior. En a situación donde está, que está pretiño das praias, e con esa orientación que lle dá sol todo o día, é unha propiedade, a verdade, que é moi interesante. Xa sabedes, se queredes completar información, tanto na páxina web como se nos chamades, encantados de axudarvos e informarvos. Pero fundamental, se vos encaixan, chamádenos que programamos unha visita para que a coñezades directamente. Veña!